Vigo e Unión. Pois ben, despois de 69 anos daquel partido, a selección galega volve a actividade contra a selección de Uruguai, que está entrando no campo portando a bandeirola uruguaya. Unha selección uruguaya 18 no ranking da FIFA, a selección uruguaya que ven de quedar eliminada do Mundial de Alemania, pero que comeza aquí unha nova etapa da man de Gustavo Ferrín, o novo seleccionador, que vai comezar a probar hoxe aquí en Galicia o equipo que dispute as eliminatorias de clasificación para o Mundial de Sudáfrica. Eso será no 2010. Ten por diante 5 anos de traballo, sempre cando lle manteñan a continuidade. Por eso o encontro de hoxe é importantísimo para Gustavo Ferrín, pero sobre todo é importantísimo para a selección galega e para este estadio de San Lázaro, que vai registrar un cheo total e absoluto, porque hai milleiros de afeccionados que van recibir agora a selección galega, que fai acto de presencia no terreo de xogo. Aí está o combinado galego, encabezado por todo un mito do fútbol, por Xurxo Otero, que se vai a exercer de capitán, xunto a él o guardameta do Real Madrid, Diego López, o rapaz nacido en Paradela, ese 11 do combinado de Fernando Vázquez e Arsén Iglesias, portando a bandeira galega. Aí teñen ese primeiro 11 que vai ser histórico para o noso fútbol. Imos dar xa ese 11 que vai estar formado por Diego López na portería, unha liña de 4 con Otero, Capi, Rubén e Cabrejo, Borja Fernández e Cabanas, por diante deles Julio Álvarez, Pablo Álvarez, Nano, y arriba o Chino Losada. Se me permite, Sergio, a pé de campo estamos cos dous adestradores que se están a saudar agora mesmo. Imos a conversar. Arsenio, un momento moi emocionante. Sí, muy emocionante, porque además nos vamos a enfrentar a un gran rival y es un día de fiesta para Galicia, queremos darles una buena acogida a los visitantes, ¿no? Bueno, supoño tamén para Gustavo Ferrín, supongo, Gustavo, que moi emocionado. Hai muchos emigrantes gallegos en Montevideo y será un honor para Uruguay estar aquí. Por supuesto que sí, participar de esta fiesta, compartir con un colega donde el cual me siento orgulloso de haberlo conocido y haber estrechado su mano, porque he seguido su carrera, una carrera con mucho éxito, y para mí es una forma también de aprender. Bueno, es su primer partido. ¿Qué nos puede mostrar la selección uruguaya? No, que es un equipo joven, que hay renovación y que ellos están ansiosos por también participar en esta bonita fiesta. ¿Qué nos puede mostrar la selección galega, Arsenio? Bueno, esperemos que muestre un buen día, que juegan bien al fútbol, tanto unos como otros, que disfrutemos y que sea un espectáculo. Muy bien, muchas gracias a los dos. Ahí tenemos los dos equipos a espera de que sonen los hilos. Imos rápidamente con 11 uruguayo, la portería Carini, unha liña de 4 con Bodín, Valdés, Lima e Varela, Pouso Pereira, Sacristián, y arriba Vargas, Sergio Blanco e Castro. O encargado de dirigir este encontro, como non, outro galego internacional, Bernardino González, auxiliado por Alfonso Costoya e Roberto González, e como cuarto árbitro hai dous, por si pasa algo, Iglesias Villanueva e Amoedo Chas. Aí teñen o trío arbitral, todo preparado no Estadio Municipal de San Lázaro. Van ser ás 9 da noite, cando está todo disposto para que sonen os hinos.
selección uruguaya bicampeona do mundo. Vai a sonar o himno galego. Quero ver eses cartóns arriba. Aí vai o mosaico, aí vai o noso himno, o himno galego. aplauso da noite para o noso himno nunha noite de festa para o fútbol do noso país. Sigue versioneando aquela frase de Neil Armstrong cando pisou a luna, que dixo: hoxe é un gran día para a humanidade, un pequeno paso para o home. Hoxe pódese decir que é un pequeno paso para o home, pero un gran paso para a comunidade. Luis, temos connosco a Fran. Gustaría estar aquí no campo, Fran? Só estou aquí no campo, me gustaría xogar. Gustaría xogar. Referencia no fútbol galego os últimos 20 anos prácticamente. Faltouche igual este debut coa selección galega? A verdad que despois de estar tantos anos para poder disputar este partido e estar tan cerca e non poder por culpa de unha lesión e unha mágoa, pero bueno, non queda outra, é unha pena que non pode estar aí. Moi ben, moitas grazas, Fran. E imos saudar tamén a Michel, xusto na súa chegada a Galiza. Michel, que supón para ti poder xogar este primeiro partido despois de 70 anos coa selección galega? Penso que é unha alegría para todos, non? Son moitos anos sin que xogar a selección galega. Costou porque tamén hai que comprender a situación dos clubes, pero ao final pudemos estar aquí e penso que é un día bonito para todos. Bueno, foi moita parte de insistencia túa para poder estar aquí, porque sí, o Real Madrid non o puxo fácil. E da Federación Galega, non? En ese sentido, penso que todos nos llevábamos bastante neste partido e bueno, o importante é que estamos todos xuntos. Bueno, moitas grazas, Michel. Son as verbas de dous dos protagonistas, Fran, que non vai poder estar finalmente, e Michel, que si xogará. Pois Francisco González Pérez, sin lugar a dúbidas, o gran ausente deste partido, apurou a máximo nesa lesión de Nocello, tivo que ser intervido. Fran fixo un esforzo supremo, pero os médicos aconsellaronlle que non debía xogar. Fran si acompañou nestes 2 días a selección galega no hotel. Fran, como comentaba o noso compañeiro Gustavo, pois Fran vai ver o partido, este encontro deste banquiño. Aí teñen os dos capitáns, a Xurxo Otero, Fran González Pérez e agora Michel, que miraos, por desgracia para o noso fútbol son un pouco as referencias que temos en canto a xogadores na élite. Mais ou menos están, tanto Fran como Xurxo Otero están entregando a testemunha a unha nova xeración de xogadores galegos
encabezada, como ti ben dis, por Michel Salgado, que é, digamos, o referente actual do fútbol galego. Dicen os números e tamén o din os rivais. Michel Salgado en cabeza era o home o que máis temían os xogadores uruguayos, sobre todo os que máis coñecían polas súas estadías en Real Madrid e na selección española. Pois todo disposto para que comece a festa do fútbol galego aquí no Estadio Municipal de San Lázaro. A noite de auténticos cans durante boa parte da tarde. Especulamos aínda que se pudiera celebrar o partido porque había unha néboa moi baixa que apenas se veía nada. Aí ven precisamente a Fran no banquiño. Aí está Michel, que vai a sair dentro de uns minutos. Eso sí, xa está así patado. Vai comenzar o partido, decíamos que moita humedade, moito frío, pero prácticamente as bancadas do Estadio Municipal de San Lázaro están ateigadas de público, de aficionados. Hoxe aquí a concordia é absoluta cando vai comenzar o partido. Vai poñer a pelota en movimento o combinado uruguayo. Sergio, se me permites, para falarnos da concordia entre Galicia e Uruguai, temos connosco a un uruguaio, Gustavo, que tamén xogou nos dos clubes máis representativos de Galicia, no Deportivo e no Celta. Gustavo. Efectivamente, un uruguayo gallego, ¿no? Bueno, muy contento por la oportunidad de estar aquí, un poco colaborando con la selección uruguaya. Y bueno, en su visita a Galicia creo que el marco, pese al tiempo, es espectacular y la verdad es que estoy muy contento y orgulloso. Bueno, para os uruguayos, ¿qué significa vir aquí? Porque hai moitísimos que teñen descendentes, son de descendentes galegos. La gran mayoría de ellos, estuve hablando con gran parte de los jugadores y todos me decían que o bien abuela o bien algún antepasado eran gallegos. Entonces bueno, eso lógicamente les hacía sentir una emoción especial. Y por otra parte, hoy comienza un nuevo ciclo para la selección uruguaya. Empieza otra vez de cero, luego la eliminación del Mundial de Alemania y bueno, y va a ser importante este partido para comenzar esto. Muchas gracias. Para ti. Estamos a lo partido, as verbas de Gustavo. Acórdense aquel lateral tanto Celta con Deportivo. Atención, oportunidade para a selección galega. A pelota é para o Chino Losada, o lanzamento rexeita a zaga charrúa. Posterior lanzamento de Julio Álvarez. Os primeiros minutos son de dominio da nosa selección. Aí temos a Capi, o vigués que milita no Real Zaragoza. Pelota atrás para Diego López, o xogador chamado, o porteiro chamado a sustituir a Iker Casilla no Real Madrid. Está xogando Borja Fernández, o xogador do Real Madrid cedido a Mallorca. Orensán, a pelota para Xurxo Otero, toca Julio Álvarez, o xogador do Murcia, o coruñés. Outra vez iniciando Galicia desde atrás, a pelota para o lateral para Cabrejo, o xogador nacido en Camariñas que ahora está no Cartagena. Xoga Borja, cambia a orientación para o lado dereito, para a posición de Pablo Álvarez. Atención ao lanzamento, primeiro lanzamento da selección galega, balón arriba. Saída fulgurante da selección galega nestes primeiros minutos de partido. A verdade é que xa xenerou dúas oportunidades de gol. Está embotellando a selección uruguaya, que se está a ver sorprendida por este inicio da selección galega. Tocou Valdés, un dos defensas centrais do combinado charrúa. Hai falta de Uruguai. Vai poñer a pelota en movimento un santiagués, Rubén González, xogador do Real Madrid. Ahora no Real Madrid Castela. Pelota dereita para Xurxo Otero. Poden ser as últimas patadas a un balón de Xurxo Otero. Bueno, ele ainda garda esperanzas de atopar un equipo agora no mercado de decembro. Aí xoga o combinado uruguayo. Balón para Sarkisian. Entrou Otero, chega Rubén. Intenta recuperar aí Rubén. A pelota para Pablo Álvarez, o xogador do Sporting. Aguanta o Chino Losada. E o árbitro que non hai falta. Atención a esa pelota, sai Diego López. Ante a presencia dos dianteiros de Vargas, número 9 de Uruguai, valor que actúa na Liga Argentina. E foi unha das grandes revelacións da última Liga Argentina do torneo Apertura. Colaborou con 10 goles en que Gimnasia Esgrima da Plata
logrará o subcampeonato por detrás de Boca Juniors. Aí viron a Pouso, xogador do Danubio, medio centro destrutivo, un home que brilla máis tendo ao lado un xogador creativo, un home que xa estivo presente na última Copa América, por exemplo, disputada no Perú e foi titular, tamén foi cuarto no Mundial Sub-20 de Nigeria no 99 coa selección uruguaya. Sacou Castro, número 19. Aí temos a presión de Varela, o número 7, atendido este xogador, xoga no Schalke 04 alemán. A pelota que recupera Borja. Outro dos grandes ausentes é o outro Borja, o do Celta, Borja Ubiña, lesionado, que tamén estivo aquí pero que non pode xogar. Aí recupera Vargas precisamente, apóyase en Sarkisian, un xogador que está na Liga Francesa no Nancy, e agora hai falta favorable ao combinado uruguayo. E desde aquí terminamos un saúdo para todos os galegos da diáspora que nos seguen a través dos canais internacionais da Televisión de Galicia, en especial para esos galegos que están en Uruguay, en Estados Unidos, en Argentina, etcétera, etcétera, e tamén para os que están en Europa, o que está aquí. Quizás un dos representantes de migración como es Ricardo Cabana. Sí, precisamente nas horas previas ao encontro decía que este partido era incluso máis importante para os galegos que estaban fora, que sentían máis este partido que os propios galegos de aquí. E o número 15 do combinado galego da selección galega, aí o teñe precisamente Ricardo Cabana. Ya Nebo a podernos xogar unha mala pasada, está baixando e por ver como podemos seguir co partido. Aí xoga Botero buscando a referencia arriba de Losada, hai falta do propio Losada, será balón para Uruguai. De todos os xeitos, costa tamén distinguir porque había moitas bengalas ao iniciarse o partido, si todo este fume de bengalas e tamén da propia néboa, van se xuntar as dúas cousas. Aí xoga Godín. Vemos a Uruguai que miraos, en principio anunciábamos unha liña de 4, pero está xogando con 3. Sí, unha liña de 3 onde se moven Godín, Valdés e Lima. Godín, que foi un dos goleadores, malia xogar como central do último torneo Apertura uruguayo, marcou 5 goles. E Valdés é un xogador tamén moi interesante que está militando na Liga Italiana, concretamente no Treviso, un equipo que milita pola zona baixa da Liga Italiana. Aí sacou de banda Uruguai precisamente Godín, que tamén pode actuar no centro da defensa, está hoxe como lateral dereito. A pelota que tocou Cabrejo, vai sacar Uruguai de banda, avanza metros o conxunto de Gustavo Ferrín. Aí estaba precisamente o xogador do Schalke, Varela, e a pelota segue en poder dos uruguayos. Gustavo Varela, que é un dos que se mantén do último mundial xogado por Uruguai en 2002 en Corea e Xapón, e que está chamado a ser un dos líderes deste equipo, desta nova selección uruguaya. Atención ao lanzamento desta falta, desde o ataque por o lado dereito dos uruguayos. Vai lanzar aí Uruguai, intentaba ese remate Blanco, sacou a zaga galega e de novo balón sobre a área, mete a cabeza Rubén. A pelota para Castro, e de novo hai falta que pica Bernardino González. Vemos a Nano, o xogador que agora está no Xetafe de Berschuster. Vemos a repetición da falta de Nano sobre o número 19, Castro. Pois diríxese cara ao balón Lima. Atención a este home que ten un poderosísimo disparo, non sabemos se vai probar fortuna desde aí, pero o certo é que goza dun gran disparo e xa ten marcado goles desde posicións totalmente inverosímiles. Tamén está o número 17, Masi Pereira. Masi Pereira, Lima, ese Lima, o xogador do Danubio, vai colocar 3 homes na barreira a selección galega.
Atención ao lanzamento de Pereira, a pelota rexeitada, sacou a selección galega e volver se hai contragolpe, conduce Pablo Álvarez pola dereita. Atención ese balón que ao centro, Valdez e o Chino Losada. Aguanta aí o xogador uruguayo. De novo balón para os uruguayos en defensa. E todo ese fume que se ve aí dos fondos se están lanzando. Hai desaprensivos en todos os lados. El partido de fútbol tamén, o día que será festa do fútbol galego, pois hai lanzamento de bengalas. Como siga isto así, pois supoñemos que Bernardino vai ter que parar o partido. Atención que hai gol. Atención que hai gol. Marca Nano. Os 9 minutos e medio desta primeira parte chega o gol da selección galega. Marcou Nano. Marcou Coruñés do Xetafe. O 1-0, aí está o centro desde a dereita. Jai Nano adiántase a un dos centrais de Uruguai e bate o porteiro Fabián Carini. Magnífico centro de Julio Álvarez, como lle pon ese balón na cabeza a Nano, que prácticamente só ten que rematar, hai que metelo, eso sí, pero o certo é que esta saída fulgurante da selección galega pois trouxo ao final o premio deste gol, porque estaba a chegar máis e mellor. Aí está a alegría dos xogadores galegos. Aí vemos a Julio Álvarez. Aí recupera Vargas para o conxunto de Uruguai. Apoyouse Pouso. Aí volver a Cabrejo, saca con contundencia ese balón. Cabrejo, xogador de Camariñas, agora está no cuarta cena. Sergio, será pouco ambiente que había, que é moito. A partir deste gol botouse cara arriba a bancada, que os xiareiros que enchen estas bancadas do estadio multiusos de San Lázaro. E ahora sí están totalmente ateigadas as bancadas do multiuso de San Lázaro. Cando hai balón para a selección galega, sacará de banda Cabrejo. A pelota en medio campo, intentaba ir recuperar a selección galega. Cando hai falta, indica Bernardino, saca rápido Uruguai. O balón para Castro, pero esto non vale porque estaba a pelota en movimento. Si indica Bernardino González. Teñen o árbitro Ourensán, ainda que nacido en Alemania. Sí, outro exemplo da emigración. E o propio Julio Álvarez, que naceu en Caracas. Cando hai unha nova falta a favor de Uruguai, temos o autor do gol a Nano. Podería facerse incluso un equipo con xogadores que están na emigración. Caso de David Payas no Bochum, caso de Varela no Young Boys suizo, caso de Seoane no Grasshoppers, compañeiro de Cabanas tamén no conxunto suizo. Lanza Maxi Pereira, atención a esa pelota. O remate, o primeiro dos uruguayos por medio de Valdez. O central aí que volve a posición defensiva e volver aí un pequeno despiste na zaga da selección galega. Cando xoga Otero, pelota para Borja Fernández, apóyase en Rubén. Cambia Rubén para o lado esquerdo, para a banda de Cabrejo. Xoga Capi. O Borja tocando ben aí en línea defensiva. O combinado galego, toca Cabrejo para a posición do Chino Losada. Tocou Valdez, atención a esa pelota. Balón por la dereita, Pablo Álvarez entra. E hai córner. O primeiro da selección galega. Os 13 minutos desta primeira parte, recorden, desde o 9, 1-0, gol de Nano. Vai lanzar desde a esquina Julio Álvarez. O lanzamento de Julio Álvarez moi pasado, non chegou Nano. E volver ahora sí. Vai en busca desa pelota Nano. Ten o apoio de Cabrejo. A pelota pérdese por la línea lateral. Sacará Uruguai.
Gustavo, dos banquiños vemos que ainda non hai movimentos. Bueno, aínda non sabe ningún dos xogadores a facer exercicios de aquecemento, aínda que se falaba que Xurxo Otero só iba a xogar os primeiros 20-25 minutos, pero de momento Otero está aguantando a perfección e nin Fernando Vázquez nin Arsenio Iglesias moveron o seu banco. Aí perdeu a selección galega, recupera Uruguai. O balón que intentaba xogar Vargas, o número 9, para a posición de Castro. E vemos os dous técnicos a Fernando Vázquez e Arsenio Iglesias. Atención a Castro, unha boa zurda, cando recupera a línea defensiva Rubén. Si Castro é quizáis o xogador máis desequilibrante que queda no fútbol uruguayo, un xogador do Nacional. Pronto vai sair a Europa, sobre todo cando acerte a definir as ocasións de gol que se lle presentan. Aí tocou Capi, balón para os uruguayos, para Godín, recupera Nano, está realizando un gran partido Nano. Aí temos para a súa banda o centro moi pasado, sin opción para Losada, a pelota para Fabián Canini, o guardameta uruguayo que está no Cagliari. Un home dunha gran trayectoria, malia a súa xuventude. Cumpriu 26 anos o pasado luns. Atención a pelota de Santisian, acción ofensiva dos uruguayos, Capi a córner, entraba un posible remate Blanco, Sergio Blanco, e o primeiro córner a favor do combinado Charrúa. Cara as finas se vai Santisian, o xogador do Nancy francés. Suben os centrais uruguayos. Atención ao lanzamento, de novo a perna cambiada, con moito efecto Diego López, vai sellar pelota, córner. No, saque de portería. Sergio vai a ver, creo que primeiros movimentos no banco galego, porque xa vemos a Michel Salgado preparándose para entrar. Eu penso que en 4 ou 5 minutos imos ter a Michel Salgado no campo. Mentre estamos vendo aí ese pequeno erro de Diego López, porque te miraos hoxe todos son pequenos erros. A verdade é que non atallou ben o balón, era un balón moi fácil. E hai que justificalo dicindo que o balón posiblemente estivera esvaradizo. Vemos o delegado da selección galega, a Nacho, já está Michel. E Dani Mayo tamén. Preparado para sair. Podemos un cambio de Michel, será por Xurxo Otero. Aí xoga a selección galega por medio de Ricardo Cabanas, o xogador do Grasshopper internacional con Suiza. E aí outra vez Nano aparecendo pola súa banda, pola esquerda, pelota para Borja Fernández, o lanzamento de Borja, o campo está rapidísimo. Aí viron con que rapidez teñou o balón cando tocou aí o césped do Estadio Municipal de San Lázaro. Eso sen dúbida está a favorecer o xogo da selección galega, que se está a mosear moitísimo máis rápido que Uruguai. Gracias a esas saídas fulgurantes ao contraataque, creou as oportunidades de gol. Aí a pelota en defensa, intenta chegar Otero. Está Castro, ven, axuda Pablo Álvarez, a pelota para Santisian, atención a Castro, o lanzamento. Tiene un efecto extraño que a pique de sorprender a Diego López. Metres del celebrado de turno siguen lanzando bengalas. Bueno, este Castro, Sergio, xa vimos este pasado verán no Teresa Herrera xogando co Nacional de Montevideo a un nivel moi alto, o igual con compañeiro seu, a Juan Albín, que está no banco de suplentes, a nova xeración do fútbol uruguayo. Sacou Diego, balón arriba. Vamos ver para a selección galega. Estamos aí o teñe, minuto 18, casi 19 deste primeiro tempo. Recordamos, 0 gol de Nano. Vai sacar Cabrejo. Venga a recibir Julio Álvarez nesa situación aí por detrás do Chino Losada. Atención ao centro de Cabrejo. A pelota saída. Caldo centrou Cabrejo, vai a traspasar a línea lateral.
Vemos que a selección galega está entrando continuamente polas bandas, tanto polo lado dereito por medio de Julio Álvarez, como vimos agora pola banda esquerda con ese centro de Cabrejo. E a verdade é que a selección galega, ancheando tanto campo e xogando con esa velocidade, está a sorprender totalmente a Uruguai. Aí precisamente ven os problemas que teñen os uruguayos para sair co balón desde atrás, e Pouso, o que xoga con Godín, outra vez Pouso, número 5. Aí a presión de Losada e un pouco máis atrás Julio Álvarez. Tocou Lima, sen ninguna opción para os seus compañeiros. A pelota tranquilamente os dominios de Diego López. E ollo a Ricardo Cabanas, que me está a sorprender. Atención a ese erro. Cierro de Diego López, a pelota foise por a línea de fondo, haberá saque de portería. Sí, Gustavo. Sí, dicíamos que Ricardo Cabanas se converteu no auténtico xefe do equipo, do centro do campo, é o que está a animar, é o que está a colocar os seus compañeiros, e a pesar de ser o que menos xente coñece, pois é o que se está a convertir neste líder da selección galega. Bueno, xo, na selección de Suiza é un dos grandes líderes do equipo. No 2002, cando foi o europeo sub-21, era o auténtico xefe da selección suiza, que ademais acadou a cuarta posición, e tamén o gran líder no Grasshopper. Hai Cortotero, a pelota que peta en Pablo Álvarez, sacará de lateral Uruguai, vai entrar Michel Salgado. Este o momento, minuto 20, vai entrar Michel, vaise Xurxo Otero. A ovación para Otero do que pode ser a súa retirada do fútbol. Vai ser evidentemente un momento moi emotivo entre Otero e Michel, os dos laterais internacionais que naceron da canteira do Real Cruz Celta. Xurxo, un momento moi emotivo, supoño. La verdad que si algún momento me esperaba a despedida, desde luego no sería en San Lázaro. La verdad que, bueno, pues para mí muy emocionante, algo muy especial, de verdad. Pero son a despedida vestindo a camisola galega. Sí, sí, yo creo que hay que deixarlle paso aos jóvenes. Mellor que isto non podía ser, ¿no? Es decir, a xente en San Lázaro, a selección galega, despois de 18 anos peleando por esta selección, bueno, pues creo que a despedida non pode ser mellor. Bueno, verbas absolutamente emocionadas de Xurxo Otero, que xa o escoitastes, anuncia a súa despedida do fútbol. Sí, pero así xa o temos recuperado para os comentarios na televisión de Galicia. Atención a Losada e fora de xogo, non vale ese gol de Losada, estaba xogada xa anulada. E o primeiro cambio do combinado galego, a entrada de Michel, que evidentemente se vai a colocar como lateral dereito por Xurxo Otero. E o acto tipo moito de Taurino, a entrega da alternativa con unha entrega de poderes, onde Otero deixaba paso ao novo capitán, a Michel Salgado. Foi unha pena que non pudiera estar o Chefrán aquí xogando, vamos. Joga Uruguai, a pelota pérdese polo lateral e sacará a selección galega por medio de Michel. Aí teñen a Blanco, número 11 dos uruguayos, o xogador do Banderés. A pelota para Losada, atención ao movimento arriba de Julio Álvarez, tamén do outro Álvarez de Pablo, pode chegar a oportunidade, o centro de Pablo Álvarez, e o remate de Julio, vaise arriba. Pablo Álvarez, que agora mesmo actuou nunha posición semellante a que ocupa no Sporting, un home que saiu da canteira do Lugo e que marchou cara ao Sporting sin conseguir debutar no primeiro equipo do Lugo. Aí está volvendo precisamente a repetición desa oportunidade para a selección galega cando xoga Uruguai atrás. Balón para Valdés, apóyase en Lima, busca o lanzamento longo, está atento Rubén González, toca de novo Rubén, ya verá saque lateral para os uruguayos.
Vemos a Gustavo Ferrín fora do banquiño. Si vai a facer un troco en defensa, estaba a xogar cunha liña de 3 homes e agora indicalles que xoven con unha liña de 4. E seguramente retrase o outro Gustavo Varela a unha posición un pouco máis defensiva. E que o están a pasar mal porque lle está a entrar Galicia por ambas as dúas bandas con moita facilidade. Aí xogando Julio Álvarez para Cabrejo, apóyase Nano, ven Nano cara ao centro para Ricardo Cabanas, balón para Michel, pegado a banda está Pablo Álvarez, xoga por dentro, Michel para Losada, atención a Losada, unha acción espectacular sobre Valdés, hai falta. É unha boa posición. Aí vemos a repetición do cano de Losada. E xunto a pelota está Julio Álvarez e tamén Nano. Vai ser Nano o encargado do lanzamento. Todo Uruguai metido na súa área. Preparado Nano, lanza Nano, buscando sorprender aí o guardameta Carini, a pelota foi arriba. Todo continúa igual en San Lázaro con esa victoria da nosa selección por 1-0, o gol de Nano. Xoga Valdés, presiona arriba Losada e Julio Álvarez, tamén Ricardo Cabanas, como decía antes Gustavo Luis, está deixando moi boas sensacións o xogador do Grasshopper, Ricardo Cabanas. É un home que xa acumula moitos partidos de Liga de Campións, aínda que señan en fase previa co Grasshoppers, que tamén acumula unha Eurocopa absoluta, a que se disputou en Portugal, moitos partidos internacionais, e que sen dúbida é o que menos está a acusar este regreso da selección galega. Está máis acostumado a xogar partidos importantes e partidos internacionais. Aí está Pablo Álvarez, a presión de Vargas, aí falta, decíanos Ricardo Cabanas, non ten de consideración da selección, que cando tiña 20 anos, pois toda a súa ilusión era vir xogar a Galicia, que agora está moito máis tranquilo, que está moi ben en Suiza, pero que se lle presenta a oportunidade de vir ao fútbol español, pois que non o vai a pensar moito. Mentre vemos ese lanzamento de Julio Álvarez, non chega Nano, aí ven Borja, o centro de Borja, salta Lima, a pelota para Castro, de novo a presión, Michel, la recuperación, o centro de Michel, e atención a oportunidade de Julio Álvarez, de Pablo Álvarez, o xogador do Sporting. Era unha acción moi clara dese balón que vemos aí, centrado por Michel, o erro dos uruguayos, e aí creo que intenta romper con ese lanzamento. Si remata a colocar, seguramente estaríamos cantando o segundo gol da selección galega. E ademais Pablo Álvarez, que é un xogador que ten moita facilidade goleadora, estaba a demostrar esta temporada no Sporting de Xixón, equipo do que un dos xogadores máis importantes xunto co porteiro tamén galego Roberto. Sí, que se leva falando todo este ano do interese tanto do Celta como do Deportivo para incorporalo aos seus plantéis. Aí está xogando Nano para Cabrejo, provoca perfectamente a falta Cabrejo, no, Julio Álvarez, aí o vemos, está deixando detalles de exquisitez Julio Álvarez. A falta é clara, non hai ninguna dúbida, o agarrón de Valdés. Vai ser o propio Julio Álvarez o encargado do lanzamento. Atención á entrada de Losada, Uruguai atrás, Luis. Estamos dando unha tremenda inseguridade, de aí que colocar ahora a liña de 4 en vez de poñer a Gustavo Varela, que estaba nesa posición, puxo a Maximiliano Pereira na posición insólita de lateral dereito, cando ele é un home que pode actuar ben de interior ou ben de media punta, e veremos como se desenvolve nesa posición. Bueno, non tío tan claro, creo que houve un momento de que xogaron de 4, aí está precisamente que decías a Pereira, aí retrasou un pouco máis a súa posición, pero creo que este equipo ten a tendencia de xogar con 3.
Gustavo Ferrín, que dirixiu a selección uruguaya sub-17 no último mundial, foi a actuar con liña de 4 atrás, ainda que veremos se aplica aquí tamén ese mesmo sistema. Foi a xogar con 4 homes atrás, 3 no medio campo, un media punta e 2 homes adiante. E aí vai Dani Mallo. Van a repartir os 3 porteiros aproximadamente media hora cada un, e vai a ser Dani o segundo cambio, segundo troco na selección galega. Hai os uruguayos que non teñen nada claro a hora da saída do balón. É un gran problema que están a ter nestos minutos da primeira parte. Aí xo Canaro, deixa pasar Julio. Atención ao Chino Losada, o lanzamento. Sacou Karimi, que gran oportunidade. Amagou o lanzamento inicial. O xogador vigués Losada, e logo xa entre unha maralla de pernas, o último en rexeitar foi Karimi. Atención a entrada de Mitchell, deixou aí a plancha, e hai falta. A verdade é que está a dar gusto ver xogar a selección galega polo ritmo, pola intensidade no xogo. Esta xogada é un exemplo deso. Aí vemos o remate do Chino Losada, pero sobre todo que ben fixo a mague anterior, agardando que se tirara o defensa. Cambio na portería. Segundo troco, vai a entrar Diego López. Diego, a magua que non chegaran os uruguayos para lucirse. Bueno, sí, a verdad que pouco, pero bueno, importante que todos estemos disfrutando do partido, o público tamén, e bueno, seguro que gañamos, estamos realizando un partido. Bueno, é o primeiro partido que xogades todos xuntos, pero calquera o diría, porque estades a dar unha medida moitísimo mellor que él. Sí, hai grandes xogadores aí dentro, e creo que estamos facendo un partido, e ojalá pues en ano vindeiro sigamos vindo para seguir disfrutando desto. Aí temos a Diego, que este xa está pensando na vindeira temporada, no vindeiro partido. Sí, este é un dos que vai vir, se o Madrid non lle impide, seguro. O lucense Diego López. E ahora na portería Dani Mallo, o guardameta do Deportivo da Coruña. Hai unha boa xeración de porteiros, non só estos 3 que están, Roberto, Dani Mallo e Diego López, sino que tamén está Rubén Martínez, o porteiro do Barcelona, que debutou no primeiro equipo a pasada temporada. Tamén está Sergio Aragoneses, o que nos alegramos da súa rápida recuperación e seguramente esteña en próximas convocatorias. Aí xoga Uruguai, algo máis de media hora desta primeira parte. Fenomenal o partido da selección galega nesta primeira media hora. Partido con moitísimo ritmo, con moitísimas oportunidades. Aí intenta sair Nano, a falta é clara de Varela, e ata o momento Bernardino está a ter un partido moi cómodo. A ver aí a repetición da entrada de Varela sobre Nano. Xoga Rubén, a pelota para Mitchell. Outra vez Rubén. Apoio de Capi. Busca un pase longo para Nano. Aí pelexa Nano. Aí falta, xogo perigoso de Nano. Tocan os uruguayos, pero a presión E moi arriba da selección galega. Ya recuperando balóns con moitísima facilidade. O conxunto de Arsenio Iglesias e de Fernando Vázquez. Aí está Julio Álvarez. Ven cara atrás Julio, toca para Cabrejo. A pelota para Borja, de primeiras Borja para o Chino Losada. Aí está Losada, intentaba deixar para Pablo Álvarez. Saca Castro. Intento lanzamento, longo Pouso. Oye esa pelota rápida. A primeira intervención de Dani Mallo. Pouso non está para facer esas cousas. É un home máis ben de pase curto, que non se debería complicar esas cousas. Ou Zecai sí, debería complicarse para que así a selección galega pudiera recuperar antes a pelota. Rubén González con categoría atrás. Aí Pablo Álvarez para Mitchell. Intenta sair os uruguayos. A pelota é para o combinado Charrúa. Vai sacar de banda Lima.
Tamén é certo, Sergio, que os xogadores galegos non están a deixar un gramo de forza no campo porque saben que no segundo tempo vai entrar un conxunto totalmente distinto a este. Sí, pero ese interese, esa loita continua e eso facelo ben é que vemos a unhos xogadores tremendamente motivados vestindo a camiseta da selección galega, Gustavo. Desde logo, fantástico o rendemento que están a dar nestes 30 e poucos minutos de xogo. Porque me imagino que algún deles, o seu adestrador, ou seu director deportivo, ou seu presidente, lle diría que, bueno, que tranquilos, que para a semana que ven volve a competición oficial. E tampouco hai que esquecer que, malia que os nomes da selección uruguaya de hoxe poden ser descoñecidos, van ser a base do equipo que afronta as eliminatorias cara ao Mundial 2010. Hoxe empeza a traballar a selección uruguaya e como sucedera en 1924, cando viñera por primeira vez a Galicia a selección uruguaya camiño do seu primeiro ouro olímpico, pois hoxe tamén comezan un novo camiño cara a ese Mundial 2010 no que estamos seguros que Uruguai vai estar. Aí viron a falta de Vargas sobre Michel, Cabrejo que non se complica a vida, aí toca Vargas, a pelota é para Borja Fernández, hai un cambio rápido de orientación para a posición de Nano, moi pegado a banda esquerda, llega a buscar a pelota Julio Álvarez, aí está o xogador do Murcia, xoga para Nano, vai a línea de fondo Nano, centro e bo, Carini, hai falta. Eu tiña dúbida, Luis, si Julio Álvarez e Nano xogaron xuntos na Coruña. Pois está comprometida na cidade da Coruña, sí, pero creo que nunca coincidiron no mesmo equipo. A pelota, como viron aí, para Armán de Dani Mayo, joga en curto para Michel, este con Rubén, esta movimentación anterior, acción repetida, la falta sobre o porteiro sobre Fabián Carini. En Rubén González, como medio centro, y Ricardo Cabanas. Rubén que se complica a vida en principio, obliga a que Borja Fernández cometa esa falta por no sacar de primera esa pelota. Veremos a Sarkisian, a falta a favor de Uruguay, con Pouso para Sarkisian, ahora por la derecha. Atención a entrada de Masi Pereira, o centro, a pelota a portas, sacou a zaga do conxunto galego por medio de Capi, e de novo balón en banda para Lima. Ben Pouso a recibir, xoga atrás con Valdés, este para o seu guardameta Carini. Agora é cando adianta liñas o combinado galego. Creo que 4-4-2 moi definido en determinados momentos cando presionan a saída dos uruguayos. Sí, o que está a obrigar a selección uruguaya a desplazar o balón en longo, a dividilo e a recuperación inmediata da selección galega, porque son balóns moi difíciles de controlar. Xoga Uruguai, a pelota que se perde por la línea lateral, sacará o combinado galego. Estamos camiño do minuto 38 desta primeira parte. Recorden, desde o 9, 1-0, gol de Nano. É increíble o rápido que se pasou esta primeira metade, sen dúbida polo xogo atractivo, vistoso, rápido, veloz da selección galega. Este día da festa do fútbol do noso país. Aí xoga Uruguai, balón para Varela, vaga o lanzamento, vaise de Borja, insiste polo centro, e aí todas as vantaxes son para Rubén e para Dani Mayo, ante a presencia de Vargas, el novo entrenador do Gimnasia Esgrima argentino. Sacou Dani, pegou mal a pelota, o balón outra vez en banda para los uruguayos. Lima ven a presionar Losada, presiona a Borja, toca Pablo Álvarez, balón para Rubén,
Este para Ricardo Cabanas, deixa correr a pelota, abre a esquerda, en Cabrejo, apoyo de Nano, otra vez Cabrejo, atrás Capi para Dani, pegou longo o guardameta do Deportivo, saltou aí Valdés máis que Losada, pero a pelota é para o combinado galego. Balón ao centro para a posición de Borja Fernández, ten o apoio pola esquerda de Cabrejo, tamén de Nano, xoga Nano atrás, balón para Borja, o árbitro quita unhas posibles mans de Sarkisian. Sí, ahora sí. Foi o asistente o que yo dixo, non debe estar nada contento o técnico uruguayo porque Galicia os está bailando nestes últimos minutos. Para él é importantísimo este partido porque digamos que está nunha situación provisional tras la marcha de Fossati o fútbol árabe, tras a súa renuncia por la eliminación de Uruguay. Para él, para Gustavo Ferrín, este partido é importantísimo. Y atención a entrada de Lima sobre Michel, arriscó ahí un tanto Michel Salgado a hora de proteger o balón. El árbitro pitó falta de Michel. Non sei se falta ou posición antirreglamentaria. Aquí por ver a repetición, bueno, a falta de Michel non é. Non seguro. Que vai co corpo un pouco ca perna por diante para protegerse. La reciba patada de Lima. Ahí está de novo a presión da selección galega. Balón para Pablo Álvarez. Mete un pé por detrás Lima. Pero está a empregar cunha certa dureza nestas dúas últimas accións Lima, porque xa de Michel Salgado foi unha entrada perigosa. Si Lima está moi revolucionado, de feito valle chamar a atención Bernardino, se non é algo máis. No, vai quedar en... Está diciendo claramente que leva dúas entradas moi feas. Aí ten a Bernardino González, sí, que está levando un partido, pero que moi ben, perfecto. O noso colexiado internacional. Cando chegou aí Rubén para Capi, ven a recibir Borja Fernández aí na posición de medio centro. Outra vez Rubén para o lado izquierdo para Cabrejo. Capi intenta manter a selección galega a posición da pelota. Creo que está esperando que saia un pouco Uruguai de atrás para intentar sorprender. E iso que a aposta hoxe de Gustavo Ferrín, do seleccionador uruguayo, era claramente ofensiva, con tres homes claros de ataque, como son Vargas, Blanco e Gonzalo Castro, e un home de apoio na media punta como é Sarkisian. Estamos xa nos últimos minutos desta primeira parte. Aí intentaba controlar Borja, a pelota reclamamos uruguayos unha posible man, dixo Bernardino que non. Está outra vez Borja Fernández protegendo o balón, xoga con Michel. Este para Ricardo Cabanas, que ben Ricardo Cabanas. Impresionante. A carreira de Cabrejo pola esquerda. Intentaba xogar aí de tacón Nano. Recuperan os uruguayos. Busca unha acción pola esquerda. Atención a esa chegada de Uruguay, que ven Pablo Álvarez na axuda sobre Michel. Cando se iba Castro, aí está xogando Michel. A pelota por o lateral, sacará o combinado galego. E non sei, Sergio, non levo a conta, pero as veces que rifou a pelota a Galicia na saída do balón deben ser pouquísimas. Moi poucas, tuvo un par de dúbidas aí Rubén na saída do balón. Siempre combinando desde atrás, buscando siempre as bandas, e sobre todo coa movilidade de arriba de Julio Álvarez e de Nano, los apoyos como me máis adiantado do Chino Losada. Aí xoga Uruguai por medio de Lima, a pelota para Castro, borde da área, recupera Cabanas. Hay falta clara sobre Julio Álvarez. Está volviendo a repetición de esa falta. Cando xoga Losada, entrada de Michel ahora incrementa. Falta patada de clara de Michel. Está se endurece los partidos nos últimos minutos.
Aparte do blanco. Primeiro por aquelas entradas da selección uruguaya e agora, obviamente, a selección galega está disposta a entrar no corpo a corpo si yo ofrece. Ahí está sacando Capi con autoridad lo central do Real Zaragoza. Ahora sí, falta de Cabrejo. La falta clara de Cabrejo pode ser unha das últimas oportunidades dos uruguayos, porque estamos no 44 e supoñemos que Bernardino González le pode engadir a esta primeira parte un minuto. Apenas son interrupcións. Afortunadamente non houve ningún lesionado, non tiveron que entrar as asistencias. Os únicos trocos de Diego López e de Otero. Atención a este lanzamento. Porque polo visto nesa primeira parte Luis, Uruguai tan só lle pode crear a ocasión de gol a selección galega nunha acción deste tipo, unha estrategia. El lanzamento de Sarkisian, os puños de Dani Mayo, sacou perfectamente o guardameta do Depor, e haberá saque lateral para o conxunto uruguayo. Aí está Sarkisian, vai recuperar en principio o combinado galego. Iremos ata do 46 minutos. Sí, ata o momento as únicas oportunidades que creou Uruguai viñeron precedidas ben de aquel erro de Diego López ou agora nunha xogada a balón parado, porque o que é en xogo combinativo ata o momento Uruguai nin se lle viu. Aquí estamos vendo precisamente a repetición dese último lanzamento. O rexeite de Dani Mayo, saca Dani Mayo, 30 segundos para o final da primeira parte, recorden, co gol que pasará a historia. Marcou Nonano os 9 minutos desta primeira parte, un gran centro de Julio Álvarez e o testarazo de Nano significou 1-0. Agora sí hai cartón, Gustavo, para Pereira. Sí, para Masi Pereira. Un home que está xogando totalmente desubicado e que ainda non sabe moi ben como desenvolverse. Se está no medio campo pola dereita, se está de lateral, se vai ao centro, a veces apoio do medio campo. No momento en que remata a primeira. Bueno, agradecerle a toda esa xente a que pelexou por esta selección e as que os se villeron aquí e bueno, estiveron connosco. Moitas grazas, Xurxo. Gracias a vos. Comezou, Gustavo, a segunda parte. A dereita das súas imaxes a selección galega, a esquerda Uruguai, con creo que tan só un cambio, a entrada de Albín no combinado galego. Pois a Gas, Dani Mayo e Michel Salgado, todos novos. Irémoslos situando sobre o terreo de xogo. Vemos Gustavo, que atrás vai estar Michel no lateral dereito, con Noguerol e Iago Bouzón de centrais. Sin a esquerda da Costa, por diante Viqueira e Isaac, nesa liña de tres Corredoira, Trasorras e Juanito, en a punto de ataque Xosé Luis Deus. Hai precisamente falta clara sobre Xosé Luis Deus. Aí o teñen. Por certo, hai tres xogadores deste equipo, deste combinado, que militan na segunda B. Un era Juan Cabrejo, que xogou o primeiro tempo, e os outros dos están sobre o céspede: Roberto da Costa, do Clube Deportivo Ourense, e Deus, que milita no Salamanca. Atención ao lanzamento de Emilio Viqueira. Aí está Juanito. Hai moitos santiagueses ahora sobre o terreo de xogo. Juanito de Emilio Viqueira. Aí viron ese lanzamento que saiu moi desviado por parte do combinado galego, por parte de Da Costa, o xogador, como decía Gustavo, do Clube Deportivo Ourense. Aí xogan os uruguayos por medio de Masi Pereira, ahora situado máis claramente como lateral Luis, ainda que tende a irse. Sí, volveron á liña de tres os uruguayos xa nos últimos minutos da primeira metade, volveron a esa liña de tres foi circunstancial aquela posición de 4. Aí está precisamente Masi Pereira jugando con Blanco. A pelota é para o combinado galego, para a selección galega. Vemos aí a
Paco Corredoira. Sí, que curiosamente onte cumpliu 26 anos. Menudo regalo de Nadal o seu debut coa selección galega. Aí non chega Juanito, xogador tamén con problemas físicos, pois nos días previos a este partido foi unha seria dúbida, pero Juanito no adestramento que realizou onte aquí no estadio José Eustadio de San Lázaro, pois dixo que estaba ben, que ia a xogar. Está aí o xogador que agora defende as coles do Racing de Ferrol, pois sobre o terreo de xogo dos veteranos do noso fútbol. Sacou Uruguai, a pelota que toca da Costa para Corredoira, aí está Emilio Viquilla. Trasorras para Deus, xoga Isaac, xogador do Real Club Celta. De novo a pelota para Trasorras, soño Juanito, que acción de Juanito, gol de Deus. Marca Deus os 3 minutos desta segunda parte. Hai algunhas autoridades que se perderon o gol, que se están incorporando ao palco, e aí está o gol de Deus aos 3 da segunda parte. Acción fenomenal de Trasorras vía incorporación de Juanito. Aquí vemos que ven o de Sigüeiro, o pase da morte, e Deus que acompañaba na posición clásica de dianteiro centro, facía o 2-0. Deus que se atopa nun grandísimo momento de forma, foi un dos máximos goleadores do grupo segundo no mes de decembro, xa leva 6 goles esta temporada co Salamanca, e hoxe continúa coa súa xeira. Aquí estamos vendo precisamente a repetición do gol do tanto de Deus, un home que ademais foi repescado a última hora, porque o Málaga non deixou vir a Pablo Couñago, sí, nin a Diego Castro, porque se estaban recuperando dunhas lesións. Tampouco puido estar Nacho Novo, o xogador do Glasgow Rangers, que ten partido mañá. Bueno, é un que si puido estar, aínda que se perdeu o gol, foi Julio Álvarez. Julio, vaya rendemento que está a hacer, a pesar de ser a primeira vez que xoga de xunto. Sí, pues saliendo bien la cosa y nada, disfrutar de lo que se trata, pues de conocernos, de jugar primera vez como selección, y si es ganando y marcando goles y teniendo ocasiones y que la gente se divierta, pues mucho mejor. Bueno, son as verbas de Julio Álvarez, dos protagonistas nese primeiro tempo. Pois sin lugar a dúbidas, son dos xogadores máis destacados da nosa selección. Cando aí está xogando Deus, no apoio está Isaac. Abre a esquerda para da Costa, por diante dele está Corredoira. Aí tocou Uruguai por medio de Pouso, e vai haber cambio na selección galega. Unha mágoa, xusto na acción do gol veu a falar o banco Juanito, igual tivo algún problema físico e vai a entrar no seu lugar Jonathan Aspas. Xa cumpriu, de todos os xeitos. Imos preguntar, Juan, que che pasou, Juan? Pues noteime un pouco cargado, e antes de forzar, pues había un compañero no banquillo, antes de que empezaran o cambio, pues pedí de nuevo. Pero impresionante aparición e asistencia. Sí, bueno, foi o que pasa que é unha pena que no sexto de facer o pase non ten unha pequena sobrecarga, bueno, é mellor parar. Son as verbas de Juanito, aí o teñen, máxima rentabilidade no tempo que estivo no campo, imposible. 5 minutos, xa o decíamos que tiña, onte non lo comentaba, muitísima ilusión por estar, pero que se fora outro partido, pois non ia xogar Juanito, non ia forzar, porque venía dunha lesión, dun problema muscular que tivo estes días. Aí nesta segunda parte, asistencia, e agora sobre o terreo de xogo, pois Jonathan Aspas, que se vai situar aí na banda dereita, e o comodín este ano de Fernando Vázquez no Real Club Celta. Atención aos uruguayos, unha posible van de Blanco, o árbitro non o entende así, e córner a favor de Uruguai, o primeiro desta segunda metade, a prol do conxunto de Gustavo Ferrín. Aquí estamos vendo a repetición, o control e copeito. Hai problemas atrás para a selección galega, saca ben o combinado galego. Atención a Corredoira, toca Deus, entrada de Pouso con todo por diante. Já está o balón en xogo, Emilio Viqueira. Debe seguir a selección galega cargando o xogo pola banda dereita, por esta mesma banda,
porque por aí viñeron os 2 goles e por donde está a mostrar moita máis debilidades a selección uruguaya, porque Lima é un xogador de clara posición ofensiva. Atención a esa acción de Viqueira logo da subida de Mitchell pola súa banda pola dereita. Aí toca Noguerol, o xogador que agora está no Elche. Castro que non pasa ben. A pelota segue en poder dos uruguayos. Atención a ese ataque. Aí corre. Foi o Santiago Bouzón, un xogador que está moi contento no seu periplo no Recreativo de Huelva, diciéndolo antes do partido, que está a ter moitos minutos, está a ter continuidade nun dos equipos importantes da segunda división A. A verdad que se atopou aí con Emilio Viqueira, que lle abriu moito o camiño. Atención ao lanzamento por parte de Castro, a longo punto de penalti. O rexeite que lle cae a Vargas. Non hai fora de xogo, pero a pelota é para Dani Mayo. Ata o momento, Luis, é espectacular o rendemento destes xogadores, o que fai ás veces a ilusión, aparte da calidade. Sí, porque non hai que esquecer que Galicia se está a enfrontar a unha selección que podíamos casi calificarlo así como 4 veces campeona do mundo, porque cando aínda non estaba instaurada a Copa do Mundo, o gran torneo de prestixio eran os Xogos Olímpicos, e aí Uruguai gañou 2 ouros olímpicos no 24 e no 28, ademais logo do Mundial do 1930 e 1950, aparte de as 14 Copas Américas e demais torneos de relevancia. Luis, imos falar cun dos protagonistas dese primeiro tempo, Ricardo Cabanas. Parecía que levabas toda a vida xogando ca selección galega. Sí, me sentí muy bien, bueno, con esos compañeros que juegan muy bien al fútbol. Rápido uno se adapta, pero muy bien. Sí, gracias Ricardo, porque atención, qué xogada da selección galega, se acaba en gol, que es San Lázaro. Espectacular a saída desde atrás. Es un orgullo estar aquí, es un orgullo representar a todos los gallegos que están fuera de España, y para mí es un sueño. Bueno, hai un par de persoas para o que é máis especial que para outras, incluso, que é a xente que naceste fora de Galicia, na emigración. Sí, es lo que acabo de decir, es una cosa muy especial, porque naces fuera de tu país, pero estás muy atado, piensas mucho en tu patria y sigues mucho lo que pasa, y es lo que hace toda esa gente, y por eso para mí es tan especial estar representando a toda esa gente, que hay muchísima gente, no solo en Suiza, pero sobre todo en Suiza. Moi ben, moitas grazas Ricardo. Aí tiñamos a Ricardo, auténtico eixo do equipo galego ao longo dos primeiros 45 minutos. Aí xoga Uruguai por medio de Blanco, a pelota para Vargas. Aí intenta presionar Isaac, o centro, balón tanto envenenado, atención ao rexeita, a pelota vai ser para Emilio Viqueira, que non se lle curto, aí meteu todo corredoira, a peleza de Deus, balón para Uruguai, o centro de Blanco, con muchísima movilidade o número 11 dos uruguayos. Hai que decir que Blanco foi o máximo goleador uruguayo en 2005, marcou 21 tantos, ainda que no torneo Apertura o máximo goleador foi Cardoso do Rocha. Curiosamente o Rocha, que é o equipo campeón do fútbol uruguayo, un equipo con só 5 anos de existencia, non hai ningún representante na selección, e curiosamente ainda é moito máis chamativo que non haxa ningún xogador do Peñarol. Creo que o adestrador é de Nacional, vai sacar Lima, o balón a área, atención a ese rexeite, a pelota que saca Corredoira, e especial atención a Juan Albín, o xogador que entrou nesta segunda parte, porque tanto a Gustavo como a Luis tédolo como unha das grandes promesas do fútbol uruguayo. Sí, está considerado como a maior promesa agora mesmo do fútbol uruguayo, un xogador de tan só 19 anos que xoga no Nacional con continuidade, un home de gran potencia e de manexo do balón. Aí xoga a selección galega, a pelota para Trasorras, busca José Luis Deus, atención a Deus, vai buscar un contra unos, xoga con Emilio Viqueira, ese con Da Costa, o centro de Da Costa, tocou Vargas, atención a Deus, borde da área, hai que volver a iniciar, o lanzamento de Da Costa, wow. Impresionante o chute, o xogador de Clube Deportivo Ourense
irse con una clarísima oportunidad para la selección galega. Y atención a los uruguayos que se están empezando a cabrear. Sí, xa hubo unha chamada de atención hai uns minutos de Gustavo Varela. Víamos tamén tremendamente enfadado hai uns minutos a Gustavo Ferrín cos xornalistas que estaban preto do banquiño. Totalmente aí Luis, o lanzamento de Da Costa que se foi ao pau, aquí o vemos. Joga Trasorras, que calidade a deste xogador. Todo un periplo por Madrid, por Barcelona, e ao final era unha das grandes esperanzas do noso fútbol. E quedou un pouco, Luis. Bueno, ainda está a tempo de recuperalo, porque é un home que ten o básico que é calidade. Un home que cando estaba no Barcelona chegou a debutar xa co primeiro equipo, chegou a falarse de que podía ir a Boca Juniors. Estivera moi preto de marchar ao fútbol argentino. Logo do Barcelona pasou ao Real Madrid, esta temporada ao Numancia. Aí está xogando Isaac, ten o apoio de Viqueira, busca a apertura en banda, atención a Jonathan Aspas, que oportunidade para Deus, tivo un tanto lento. A pelota córner, era Trasorras. O autor dese último lanzamento. Aquí vemos a incorporación de Jonathan, e aí despois acomodar o balón Trasorras. Deu tempo o defensor uruguayo de recuperar a posición defensiva. Ollo ao combinado galego con unha nova chegada, un novo ataque con remate de Iago Bouzón. A selección galega está borrando totalmente do campo a Uruguai, que ata o momento nos deu apenas sinais de vida. Vai entrar Juan Salgueiro. Juan Salgueiro, outro con familia aquí en Galicia. Sí, familia da Coruña. De feito, nada máis chegar a Santiago, o primeiro que pediu foron 20 invitacións para toda a súa familia. Sí, dixeron de que non quedaban. Estaban escasos. Atención ao lanzamento dese córner. Dani Mallo por arriba, mete os puños, sacou perigo con ese lanzamento da esquina por parte dos uruguayos. E a entrada en San Lázaro, Gustavo, tú que estás aí abaixo, espectacular. Bueno, fantástico. Eu non vexo nin 100 butacas baleiras. Hai moitísima xente de pé vendo o partido e ademais animando dende o minuto 1, pero dun xeito impresionante a selección galega. Non calaron nin 20 segundos. Hai falta, indica Bernardino González, hai cambios, Gustavo. Sí, vai a marchar por parte de Uruguai o dorsal número 11 Sergio Blanco, vai a entrar no seu lugar, como decíamos, Juan Salgueiro, e tamén se vai ir o cambrés Dani Mallo, e entrará porteiro de Chantada, outro home da canteira lucense, Roberto, para cubrir a porta do combinado galego. Pois Sergio Blanco, que tamén é de ascendencia galega, a súa avoa era da Illa de Ons. Atención a retirada de Dani, entra Roberto, non lo guardou nin saltou o protocolo Roberto. Vaya ovación, Dani. Sí, la verdad que contentísimo por la ovación del público. Tengo que estar agradecido también a los seleccionados por haberme traído aquí, tener esta oportunidad histórica de formar parte de la selección galega después de 70 anos. E bueno, gracias ao público sobre todo, espero que estemos pasando ben e que estén orgullosos de nós. Pues, xa preparado pro vindeiro ano. Sí, home, para cando vou a asuntar a selección galega, non hai máis. Aí está Dani Mallo. Todos xa queren repetir. Vai lanzar Lima. Esa falta a prol de Uruguai, balón moi cerrado, saca a zaga galega, insisten os uruguayos colgando balóns, aí Dani, Roberto, e ponse por arriba, e saca rápido para a posición de Corredoira. Toca Corredoira, aí Trasorras, o recén incorporado Salgueiro, la pelota para Albín. Aí toca Noguerol para Emilio Viqueira, apóyase Iago Bouzón, Corredoira, Masi Pereira o que pelexa a pelota, o balón para Juan Salgueiro.
Diante del esta da Costa, vai se ver Juan Salgueiro, pero na recuperación na axuda Isaac. Sí, Juan Salgueiro un extremo moi habilidoso no Danubio, o que se proclamou o ano pasado campeón do torneo de Apertura, un home que lle pode causar problemas á selección galega pola súa tendencia ao regate. Estamos vendo a repetición desa acción anterior e quizás Luis son estos os minutos lo que a selección está perdendo un tanto a posesión da pelota, que son os momentos en los que vemos que Uruguai pode ter alguna acción de marcar. Sí, pero hasta o momento tampouco Uruguai se lleve demasiado comprometido coa causa. Ata o momento apenas conseguiu crear perigo claro. Aí vos vai a onda. Empeza a onda no Estadio Municipal de San Lázaro. O público disfruta, pero como ven aí, deste espectáculo futbolístico, na festa do fútbol galego, a festa que lles leva en directo a Televisión de Galicia desde as 7:30 da tarde con ese documental dos 70 anos do noso fútbol, un documental que poderán ver precisamente o día 1, o día Dani Novo. Repetiremos ese documental cando ataca aí o combinado galego dun centro de Michel. A presión vai permitir recuperar o combinado galego unha nova pelota. Noguerol para Isaac, ergue a cabeza o xogador do Celta, apóyase entre as sorras, ollo a Trasorras, en clase para dar e tomar, provoca falta e volver aí aos especialistas, aún a Emilio Viqueira. El se vai a pola pelota e desde aí Luis é unha situación ideal para Emilio. Sí, o mestre, como lle chaman en Huelva, é o especialista do seu equipo nos las jugadas a balón parado, aínda que non sabemos se estará nunha situación moi axeitada para él. Tamén Trasorras, Sí, que é outro dos grandes especialistas. Debe retrasar a barreira o combinado uruguayo no momento en que a feste total sea no Estadio Municipal de San Lázaro. Atención a Trasorras, fuise aí arriba, intentou aí picar ese lanzamento. Cando vamos xa no minuto 20 desta segunda parte, 2-0, goles de Nano e de Deus. E aí vai a sair outro troco na selección uruguaya, vai entrar o dorsal número 15, Carlos García. Sí, un central do Liverpool, pero do Liverpool uruguayo, un home dun enorme poderío físico, como poderás comprobar aí, Gustavo, mide 1,93 m. Sí, este de 1,90 m non baixa. Aí saca Michel, toca para Jonathan, toca Isaac, que ven a baixa Trasorras, cambia Trasorras, a intención era bonísima para a subida de Corredoira. Cortou Pereira, sacou Cariño guardameta, vai controlar con peito da Costa. Por diante ten Emilio Viqueira, non chega Viqueira, a pelota para os uruguayos, a presión de da Costa e falta. A falta sobre Godín, o número 2 do combinado uruguayo. Creo que se va a ir Gonzalo Castro. Agardábamos máis de Gonzalo Castro, sobre todo polo que comentabas ti antes, Gustavo, que fora un dos homes que máis chamara a atención no último Teresa Herrera. Bueno, nin quixo saudar o seu compañeiro, foise directamente ao banco, non está de moi boas o xove xogador de Nacional. Sí, aí volver, porque o recién incorporado Carlos García sitúase na súa posición de central. E vamos ver como recompón a tiñas o técnico uruguayo, porque Castro era un home que se estaba durante o tempo que xogou pois a desenvolverse sobre todo no ataque polo lado esquerdo. Aí está da Costa, a pelota non chega a Emilio Viqueira. Balón outra
Outra vez para o combinado galego. Toca Noguerol para Jonathan Aspas. Toca Jonathan, atención a Deus, atención a Trasorras. Carini evitou o terceiro. Hai que salientar tamén o enorme talento que ten agora mesmo a selección galega sobre o campo, xogadores básicamente de calidade, técnicos, con tendencia a improvisación. Vemos a Trasorras, vemos a Paco Corredoira, vemos a Emilio Viqueira, homes todos un magnífico trato de balón. A pelota para Fabián Carini. Xoga con Valdés. Venga a recibir Pouso. Aí na presión está Deus. Tamén Isaac, toca Viqueira, balón para Deus, aguanta Deus ante a entrada de dous uruguayos e a falta de Pouso. Viñoli, o luns, un artigo moi interesante no xornal A Voz de Galicia, onde falaba un pouco do xen competitivo do fútbol galego, e salientaban diversos psicólogos e tal que os xogadores galegos faltáballes cecais un pouco de capacidade competitiva, que tiñan moitísima calidade, pero que lle faltaba ese algo máis. Pois ese algo máis estáse a amosar no encontro de hoxe, e vemos que a selección de Galicia pode competir de igual a igual con calquera selección. Aí perdeu nesa acción Michel. A pelota para Pouso. Cambia a orientación para o lado esquerdo. Aí vai recuperar Michel. E a verá saque de banda. A pelota aí nesa banda esquerda vai ser para Lima. Ven a recibir atrás Vargas. Vai colocar o balón cara a área. Aí está a pelexa de Michel. O centro. E aí córner. Esa acción máis peligrosa dos uruguayos de todo o partido. Aquí estamos vendo esa oportunidade para Vargas. O lanzamento desde a esquina por parte de Lima. Rexeitou a zaga galega. Xoga Vargas. Outra vez insiste con balóns aéreos os uruguayos. O centro de Valdés. Aí sacou, creo que foi Noguerol. E a pelota é para Jonathan Aspas. Ten o apoio de Viqueira. Intenta dar de pausa o partido Emilio Viqueira. Xoga con Michel. Cambia Michel para Noguerol. Este con Corredoira. Ten o apoio de Da Costa. Xoga Da Costa con Corredoira. E aí non se confina vida Godín. Cede para atrás para Fabián Carini. Tocou o guardameta uruguayo. Vai saltar Da Costa. Toca cara atrás. O que saque Noguerol para Corredoira. A patada de Godín a Corredoira. E o árbitro indica falta. Gustavo Ferrín está moi enfadado, Gustavo. Sí, diría que era para outro lado, que houve xogo perigoso de Corredoira, pero para mí que leva enfadado desde o minuto 9 de partido, cando Galicia se puxo por diante avasallando a selección uruguaya. Si era o que falábamos antes, Gustavo, este partido se cae para a persoa que máis lle poda afectar para Gustavo Ferrín, que é o que máis está a xogar neste encontro. Líase por Uruguai, que incluso Chilaver se andaba ofrecendo para dirixir a selección uruguaya. Sí, chegou a ofrecerse tanto para a selección uruguaya como para a nacional. Bueno, aí está ben amarrado Martín Lasarte. Sí, acaba de renovar por 6 meses o xogador do Deportivo. Cando víamos unha nova oportunidade pola banda dereita na que están Michel e Jonathan Aspas. E hai córner pedido por Carlos García. Cara a esquina se vai Emilio Viqueira. Pode ser outra oportunidade para o combinado galego. Vai lanzar Emilio Viqueira. Toca Viqueira con moito efecto. Sacou Pouso, atención ao rejeite para Isaac. Pega Isaac. Creo que había por aí xogo. Aparte de que o balón se perde por a liña de fondo. Vemos ao xogador do Real Cruz Celta cando saca de portería Carini.
Quería facelo en curto, pero ante a presión do combinado galego, ahora sí xoga con Carlos García. Este para Godín. Vemos que a selección uruguaya volveu á liña de 4 con Valdez como lateral dereito, pasou do centro para a dereita con Godín, con Carlos García no centro e Lima na banda esquerda. Aí xogan os uruguayos. Michel saca ese pelotazo, balón para Godín, toca Godín, Vargas coa cabeza, non controlan os uruguayos, aí toca Vargas na recuperación, pero perde, xoga Michel, de primeiras para Deus, vai se ven Deus, aguanta José Luis Deus a posición da pelota, ainda que aí perde ante a presión dos uruguayos. O partido ahora está bastante barullado. Atención á acción de Salgueiro dentro da área, o lanzamento, pelota para Isaac Quiqueira. Bueno, Sergio, imos seguir falando con xente que participou no primeiro tempo. Estamos con Borja, o xogador do Mallorca, da canteira do pabellón de Ourense, do Real Madrid. Borja, supoño que moi contento por esta convocatoria e por esta extraordinaria medida que estamos a dar. Sí, moi orgulloso de poder disfrutar este partido e bueno, esperemos que sea unha festa como está sendo e bueno, tamén é importante ganar no primeiro no debut ca selección galega. Bueno, que vos dixeron os adestradores para estaren así ou é propia motivación? Isto é motivación sobre este partido, ca xente entregada e non fai falla que digan moito. Moitas grazas, Borja. A vos. Pois esa, Gustavo, é unha das claves do fútbol, do deporte en xeral. A motivación é moi, pero que moi importante para acadar resultados positivos como que estamos vendo neste estadio municipal de San Lázaro, porque Luis non vamos a esquecer que tínhamos serias dúbidas ante a presencia de Uruguai neste partido e o que podían facer os nosos diante do equipo charrúa. Sí, porque posiblemente para Uruguai sexa un partido máis, pero para Galicia non o era. Era un partido especial como se está a demostrar. O certo tamén é que a Uruguai lle faltan xogadores importantes, pero como dicíamos tamén durante a retransmisión, moitos dos homes que están hoxe aquí van ser titulares coa selección uruguaya nas eliminatorias cara ao Mundial 2010. Atención a Michel, a pelota ao centro, non chegou Corredoira por moi pouco. Saín os uruguayos con Salgueiro, aí non fai un pouco control, a pelota para Pouso. Entraremos aí a repetición do centro de Michel, que pillou un tanto adiantado a Corredoira nesa posición teórica de dianteiro centro. Xoga Salgueiro, bien fora de xogo, parecía. a pelota para Vargas, ollo a Salgueiro, Pouzón ao cruce, vai se ben Salgueiro, punteirazo e córner. Perfecto, Roberto. Que habilidoso este home Salgueiro. Está nos poucos minutos que leva no campo a amosar toda a categoría da que viña precedido. Una gran acción individual e a resposta de Roberto. O que decía Borja, eu creo que calquer equipo Celta ou Deportivo, contando con este público tan entregado, perdería pouquísimos partidos como local. Aí falta en ataque dos uruguayos. Bueno, Celta, Deportivo ou que sexa, ou Compostela. Ou Compostela. Vai sacar Roberto. Ahora volve a chuvia. Estamos en minuto 31 desta segunda parte, pero a pesar das inclemencias do tempo, Gustavo, aquí non se move ninguén. Sí, aquí hai que esperar ao final do partido para renderlle a estes 25 homes que estiveron sobre o céspede de San Lázaro o merecido tributo, o tributo que merecen, que é un grande aplauso polo alto que están a deixar esta camisola da selección galega. Aí está da Costa, balón para Corredoira, meteu Valdez o pé, aí non controla Isaac, e xoga Uruguai por medio de Valdez para Pouso, atrás con
Carlos García. La pelota en el medio campo, ahí a presión de Corredoira. Creo que hubo falta de Pereira, que era una pitó Bernardino González. Ahí está Salgueiro para Pereira. Otra vez buscando a Pouso. Con Vargas para Lima. Ahí falta a Bernardino González. Falta a favor de Uruguay. Llega Vargas, menos 9. Un momento que se agardaba moito máis. A verdade é que está en pleno proceso vacacional tras o remate do torneo de apertura en Argentina, onde, como dicíamos antes, foi unha das grandes sensacións. O lanzamento de Lima, balón punto de penalti. Aí meteu a cabeza Noguerols. Aí a experiencia de Michel, evidentemente un grado, ese tipo de acción mete o corpo e provoca a falta. Enfadase Michel, o jugador uruguayo. Non sei se vos parece estrano, será Cepimín, que o adestrador uruguayo non mova máis o banco porque ten 3-4 xogadores en utilizar. E ademais xogadores algún de moitísima calidade, caso de Ignacio González, do que se falan auténticas maravillas. Ou de Delgado, que é un habitual, sí, pero dos habituais. Dos habituais que estivo presente precisamente na última Copa América, en todas as convocatorias, en case que todas as convocatorias de Uruguai na clasificación para o Mundial de Alemania. Un home que ademais está xogando na Liga Rusa, no Saturn. Sí, pero mientras estábamos vendo Gustavo e Luis o tremendo pique que ten Michel e un par de xogadores uruguayos. Evidentemente a referencia para os uruguayos en canto al xogador con máis caché, por así decirlo, de Michel. Michel está plantando cara a todas as accións aí con uruguayo que está por seu lado. Atención a Michel dentro da área, balón para atrás, o terceiro. O golazo de José Luis Deu. Acción de Michel por la banda derecha, espectacular Deu. Os 34, aí ten a clara de situación de Arsenio cando Deu fai o terceiro. Vemos acción repetida, posición correcta de Michel Salgado e o remate precioso e preciso de Deu. Mira que ven Emilio Viqueira, que ven tamén Michel Salgado, desde logo magnífico José Luis Deu, que mantén a súa relación co gol neste mes de decembro. Non ia vir e leva 2. A veces estas son as cousas do fútbol. De novo, unha xogada que veu pola banda dereita do ataque galego. Os 3 goles naceron nesa banda, o local Gustavo Ferrín ten un problema aí. Balón de Da Costa para Deus, en lugar a dúbidas, un dos xogadores deste partido. Deus, joga Michel, por diante ten a Jonathan, recibe Jonathan outra vez con Michel, a pelota para Isaac, que ven Isaac, toca tras Sorras, recibe a Carantoña de Vargas, outra vez Michel por banda, apóyase Deus, joga Emilio Viqueira, o centro de Viqueira, atención a esa pelota para Corredoira, pode chegar ao cuarto, Corredoira. Fabián Carini evitó o lanzamento de Corredoira e a pelota para Isaac, joga Galicia, toca Viqueira, a pelota aí de tras Sorras, meteu o pé Vargas para Salgueiro, arranca Salgueiro, aí está Da Costa, tamén axuda a Corredoira, e chega por detrás na axuda, a terceira axuda defensiva por parte de Noguerol. Venga a recibir Jonathan Aspas, ao seu calón está Michel, tamén Emilio Viqueira, por diante Deus e tras Sorras, pelota para Deus, recupera Pouso,
para Lima, pero recupera para o combinado galego Jonathan Aspas. Isaac. Outras Sorras para Michel. Luis, os golos están entregados. Os uruguayos. Perdón, os uruguayos. Le van entregados desde que empezou o partido, porque a verdade é que a selección galega foi terriblemente superior. Hai que ver cal é a reacción en Uruguai a este partido, porque en Uruguai o fútbol é como unha religión e esta derrota vai a escocer. Non entende falta aí Bernardino sobre Corredoira, xoga Salgueiro, a pelota para Vargas. Eu creo que Michel aí choca con Vargas, está lesionado o xogador uruguayo, é unha especie de tirón, os uruguayos non mandan a pelota fora. Ollo esa oportunidade, o gol de Uruguai. Acaba de marcar Uruguai por medio de Masi Pereira. E tamén recibido con aplausos e máis dunha bandeira uruguaya na bancada. O gol que oculta diferencias os 38 minutos cando vai haber troco en Uruguai. Vai entrar o número 21 Walter Gargano. E outro xogador do Danubio, o equipo máis representado nesta convocatoria con 4 homes. Vaise Gonzalo Vargas, dorsal número 9, goleador no último torneo argentino, segundo máximo goleador, pero que a defensa galega non lle deu ningún tipo de opción. Entramos nos últimos minutos, 6 minutos para chegar ao 45 deste partido. Resultado 3-1 cando vemos a repetición aí do gol dos uruguayos. O control de Vargas, imposible ese balón para Roberto. Esta acción repetida. Aí vaise de Noguerol, que intenta ademais agarralo. No remata aí, imposible, repetimos, para o chantadino Roberto. Insiste Uruguai, ataca pola dereita con Valdez, o centro de Valdez moi envenenado. Aí as dúbidas de Roberto, toca da Costa, la Viqueira. La pelota será en banda, en saque de banda para a selección galega. Recorden, os 9 minutos da primeira parte marcou 1-0 Nano. Na segunda apareceu Xosé Luis Deus para os 3 minutos facer o segundo. E no 34 o terceiro. Hai un par de minutos Uruguai ocultou diferencias por medio de Masi Pereira. Insiste Uruguai por medio de Lima. Ahí está Walter Gargano. A pelota para Deus. Apóyase entre as Sorras. Supoñemos que a selección galega os xogadores van a intentar manter a posesión da pelota. Aí tras Sorras. E cando soa a Rianxeira en no Estadio Municipal de San Lázaro. O mal pase de Pouso, sin problemas para Roberto. Aí xoga Michel. A ver se chega Deus, non. Gustavo, por fin vemos os aficionados do Deportivo, do Celta, do Racing de Ferrol, do Pontevedra, do Ourense, do Lugo. Aquí están todos xuntos. Todos xuntos. Aquí están todos xuntos. Xa se viu un bo ambiente no último derbi que xogaron Depor e Celta. Desde logo o ambiente que se está a ver con todos os xiareiros de todos os equipos galegos mesturados aquí en Santiago de Compostela é indescriptible. Acabase de crear unha atmósfera impresionante que lembra dos campos ingleses. Continúa a festa en San Lázaro, minuto case que 42 desta segunda parte. Continúan os cánticos dos aficionados. Este gran ambiente do Estadio Santiagués.
Gustavo, esta canción levan a mellor, a da Rianxeira había o coro non funcionaba moi ben, pero esta nestos casos o importante é intención. Están levando todas perfectas. A esta corredoira xoga Viqueira, toca Deus para Trasorras, hai falta dos uruguayos, vemos a Trasorras. Vai entrar Leandro Esguerra, que non lle dan moitos minutos, e o que se vai é Carlos Valdés, xogador do Treviso italiano. Escoiten, de quen se lembran agora os aficionados? De Fran, tamén o querían ver aquí xogando coa selección. Ya decíamos ao principio, unha auténtica mágoa que Fran non pudiera xogar a lo menos uns minutos. A pelota para Uruguai, xoga Vargas, Gargano para Pouso. Pouso. E ao final, se facemos unha conta, Gustavo, o que máis minutos estivo sobre o terreno de xogo é Michel. Michel, saiu no minuto 20 sustituindo a Xurxo Otero, nada máis e nada menos que 70 minutos estivo sobre o campo. Eso, pois, despexa todas as dúbidas sobre unha posible participación testimonial de Michel por todo o que houbo nos días anteriores do Real Madrid, sobre todo por parte de Butragueño, que era o que ponía todos os impedimentos para a presencia dos xogadores do Real Madrid aquí na selección galega. E ninguén poderá decir que Michel non meteu a perna ou non se empregou a fondo. Non meteu perna e meteu codo a dos cando necesitou, meteu absolutamente todo. Aí sacou Roberto, de novo saltando a xente nas bancadas do Estadio Municipal de San Lázaro, a piques de concluir esta gran festa do fútbol galego, deste partido da nosa selección contra Uruguai. Resultado claro e contundente, ata o momento 3-1 para a selección galega, que xoga aí por medio de Noguerol. E aí isto quedalle 2 minutos. Isaac, atención a esa pelota en medio campo, conduce Trasorras, pode ser a última oportunidade. Aí está Jonathan Aspas, ahora situado por o lado esquerdo, e a pelota acabou nas manos de Fabián Carini. Beto Peito Noguerol para Isaac, apóyase Michel, outra vez Isaac para Emilio Viqueira, toca Viqueira con Noguerol para Da Costa, a pelota para Noguerol, equivocouse aí Viqueira, balón para os uruguayos, de aí córner, pode ser a última oportunidade do partido, a última oportunidade para Uruguai, quedalle a este encontro pois, como ven aí, algo máis de un minuto. Aí está Da Costa dicindo que vamos. Vai lanzar Lima, o lanzamento aí ao punto de penalti, o gol de Uruguai. Acaba de marcar Uruguai por medio de Juan Albín, o 3-2. O medo que faláramos, que chamara poderosísimamente a atención no último Teresa Herrera, de que maquea un pouco o resultado para a selección uruguaya, que chegou a ser en certos momentos escandaloso. Aí estamos vendo precisamente a repetición dese gol. Vamos, Bernardino, quitar ao final, que vai a ser que en un balón destos Uruguai empate. Faltan aí o teñen segundos. Así tamén quedan contentos os uruguayos, ou non tan disgustados do que estaba. Sobre todo a gran colonia de uruguayos que hai en Galicia, no momento en que Bernardino González
como punto final. Arsenio, vaya comportamento que tiveron os xogadores, Sí, fantástico, sí. Bueno, que lle destes ou que lle dixestes no vestiario? Non, eles veñen ilusionados, encantados. Son bons futbolistas, demostrarnos aquí e, por tanto, non hai que dicirles moito máis que animalos un pouco que están na súa terra, pois que llevamos dar unha gran alegría á afición. Isto é o que realmente toca aí. Eran as verbas de Arsenio Iglesias, seleccionador galego. Imos ver se localizamos o que foi protagonista desta segunda metade, a Xosé Luis Deus. Antes íamos falar con Corredoira. Vaya partidazo vos saleu, Bueno, sí, a verdade que moi contentos, non? Sobre todo pola xente que vou aquí a disfrutar connosco. A verdade que é unha noite inolvidable, non, para todos. Moitas grazas a Corredoira. Imos falar con Xosé Luis Deus. Xosé Luis, que está recibindo os parabéns de todos os seus compañeiros. O primeiro partido da selección, creo que todos contentos porque creo que é moi bonito ver este campo así e sobre todo todo o mundo disfrutando da selección. Ahí estamos viendo a Gustavo. Sí, la verdad que sí. Creo que todo contento, sobre todo por personalmente por os outros goles que aquella gente eu sempre me gusta marcar goles e máis por no primeiro partido da selección. Un xeito de reivindicarse, Xosé Luis. Estás no Salamanca, marcas moitos goles en segunda B, igual non chegan as novas aquí a Galicia. Home, a verdade que están facendo unha boa temporada en Salamanca, espero que sea un paso efímero pola segunda B, que ano que ven o Salamanca no equipo que na categoría que ten que estar. Moitas grazas, enhoraboa. Pues Gustavo, imos poñer xa o punto final a esta retransmisión, a esta festa do fútbol galego. Xa se retiraron os xogadores uruguayos, tamén os xogadores galegos. A gran afluación do público para todos os participantes deste partido. Señoras e señores, gracias pola súa atención, que teñan todos unha boa noite.